Que tal? Benvidas, benvidos a unha nova edición de Cero a 100. Xa saben, este é o programa da Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación no que espertamos vocacións en centros de secundaria. Hoxe estamos nun deses centros de secundaria galegos, no IES Concepción Arenal en Ferrol, e temos connosco, imos ter connosco a unha catedrática en Enxeñaría Química. E ademais investigadora no Centro de Investigación Interdisciplinar en Tecnoloxías Ambientais da Universidade de Santiago de Compostela e docente universitaria, e vamos falar con alumnos que son do ciclo superior de Química e Saúde Ambiental, ou seja, que creo que lles pode ser bastante útil o que hoxe a convidada que temos con nós pode contarlles. Vainos a falar de proxectos capaces de eliminar materia orgánica e de producir incluso alternativas ao plástico que sexan máis ecolóxicas. O mellor é que conte ela mesma estes proxectos. Damos a benvida a Anuska Mosquera. Anuska, que tal? Benvida. Hola. Toma asento aquí, por favor. Bueno, presenteite un pouco como investigadora do Centro de Investigación Interdisciplinar en Tecnoloxías Ambientais, catedrática en Enxeñaría Química, pero olvideime quizáis do máis importante, que eres de Ferrol e que estudiaches aquí. Sí. No? Hoxe volves un pouco ás aulas, entón, quería comezar contigo, pois, que te poñas un pouco nestes alumnos e que lles contes como chegaches a ser catedrática de Enxeñaría Química. Non sei se o tiñas claro, se non... Contanos un pouco, porque seguro que eles están na circunstancia de no futuro que fago, e o mellor ti lle sirves de guía. Pois sí. A verdade é que cando me chamachedes e me fixechedes reflexionar sobre esta situación, empecé a pensar que por que estudei Ciencias Químicas, que é o que eu estudei, non estudei Enxeñaría Química porque non existía Enxeñaría Química cando eu estudei. Nós fomos os que fixemos que a carreira xurdise. Pensei, primeiro, porque os meus pais animáronme moito sempre a estudar. E a miña nai animoume moito a facer unha carreira ou a facer uns estudos dedicados á ciencia. Ela tiña moi claro que eso ia ser importante. Entón, animoume moito. Entón, cheguei ao instituto. E no instituto, a verdade é que, a miña nai sempre tivo claro que tiña que vir a un instituto público. Eso era imposible de cambiar. Entón, eu vin aquí e tiven uns profesores que foron moi bons, e entre eles un profesor de Química. A verdade, non podería decirvos o nome, agora non o lembro o apodo, o alcume, pero non o nome. Pero foi perfecto para mí, porque realmente abriu os ollos a un mundo que eu non tiña claro, ao mundo da experimentación, de cousas que podía ver, de cousas que podía facer, que podía tocar, esas cousas eran as que me gustaban a mí. Entón, cheguei a Santiago, fixen Química, moi fácil, non había límite de prazas, non había que ter unha nota específica na selectividade o xabau, co cal eu entrei ali e empecé a estudar. Primeiro, segundo, terceiro era moi general de Química, pero cheguei a cuarto, e en cuarto tiña que elixir a especialidade Química Industrial, porque aí xa empezaba a ver cousas, a ver reactores, a ver reaccións que sucedían e que transformaban cousas, e que eu tiña novos materiais ou novas cousas que podía empregar. Vale? Entón dixen, isto é o meu. E cando rematei, a verdade é que empecé a traballar nun departamento, porque, naquel momento, a verdade é que a situación laboral non era moi boa para as persoas, non era fácil encontrar un traballo, e pensamos moitos, pois, quizás, poidamos facer un doutoramento. Eu pensei así, entón, entrei nun departamento, o Departamento de Química Técnica, por aquel entonces, Enxeñaría Química despois. Empecé a traballar coas augas residuais. Eso levoume a facer o meu doutoramento, fixen algunha estancia no estranxeiro, fixen máis traballos e pouquiño a pouquiño conseguín os méritos para ser profesora, para ser profesora funcionaria, e agora son catedrática. E a verdade é que en todo ese camino teño que decir que disfrutei moitísimo, que é o máis importante para min, disfrutar co que un fai, porque senón é moi difícil traballar 8 horas ao día se non che gusta o que faz. Basicamente foi así, foi un pouco unha decisión primaria da miña familia que foi evolucionando co tempo a algo que o que eu tiña que facer porque me encanta. Nesa evolución da que está falando hoxe Anuska Mosquera, que volve aquí ás aulas a Ferrol, o IES Concepción Arenal, tamén está unha vertente investigadora no CRETUS, que é este Centro Interdisciplinar en Tecnoloxías Ambientais da Universidade de Santiago. Por se hai algún alumno ou alguén nos está vendo e non sabe en que consiste, que o CRETUS e que é iso das tecnoloxías ambientais e que facedes ali? Pois verás, o Centro CRETUS, como di o seu nome, é un centro de investigación interdisciplinar
en tecnoloxías ambientais. Que pretende Cretus? Pretende resolver problemas da sociedade, pois, por exemplo, problemas que teñen que ver coa contaminación das augas, e quere facelo dende moitos puntos de vista, e, polo tanto, integra a un número, neste momento, de 40 investigadores vinculados, máis persoal que está facendo doutoramento, técnicos, etcétera, que están dedicados a diferentes áreas do coñecemento para, dese xeito, poder afrontar eses problemas dende eses diferentes puntos de vista. Pois inclúe, por exemplo, a ecoloxía, a ecotoxicoloxía, a química analítica, a química ambiental, modelado, economía, arqueoloxía, enxeñaría ambiental, biotecnoloxía, enxeñaría de procesos, moitos modos, moitos xeitos de ver o mesmo problema desde diferentes enfoques para resolvelo realmente de maneira axeitada, incluso psicoloxía social, moi importante, que o que fagamos sirva para que a sociedade o empregue, que o acepte, que entenda que é útil. Entón, esa é a idea do Centro Cretus, moi importante, que somos persoas, moitas persoas, con moi bo coñecemento sobre o que fan, e que xuntas traballamos para facer esas cousas. O importante para min son sempre as persoas. De aí esa interdisciplinaridade, non? De diferentes profesionais que, aunados, chegan a conclusións. Exacto, exacto. Por particularizar un pouco, e xa que temos alumnos de saúde ambiental, dun ciclo superior e demais, vamos a centrar un pouco o tiro, que seguro que eles farían mellor as preguntas que eu vou facer, pero vou a intentar facelas ben, para que nos contes cousas en concreto nas que estás especializada. Unha delas é empregar sistemas biolóxicos, como poden ser os microbios, para tratar de reducir o impacto ambiental da materia orgánica. Isto ven sendo, a nivel usuario como a min, que bichos se coman lixo ou basura. Exacto, e o transformen en algo interesante, ou algo que non sexa polo menos un problema, sí. Entón, o que eu fago realmente é eso, eu emprego microorganismos que existen na natureza, normalmente, os empregamos para poñelos nun sistema de reacción, nun tanque, basicamente, entón aplicamos as condicións que teñen que ter, por exemplo, poñémoslles oxígeno, ou quitámoslle, ou poñémoslles temperatura, ou que sexa, ou dámoslle unha comida ou outra, ese contaminante que está na auga residual transfórmase nalgo que, en principio, é un produto que está fora da auga e limpámola. Como pode ser ese produto fora da auga? Sería, por exemplo, o CO2, transformámolo nun gas, nitróxeno, ou en máis microorganismos que son capaces de transformar ese composto contaminante pois en CO2 ou nitróxeno ou outro, ou metano, por exemplo, para producir enerxía. Non sei se escoitáchedes, é moi importante obter enerxía tamén dos refugallos que conteñen moita materia orgánica. Agora a Unión Europea está apostando moito por facer biometano, por exemplo. Entón, a cuestión é que, cando facemos eso, os compostos que van ao fase gas pois son eliminados, pero o que é a nova cantidade de biomasa que nos formamos pois volve a ser outra maneira de residuo, outra maneira de conseguir un residuo, ou de xerar un residuo nas depuradoras de augas residuais. Por eso, agora se está tentando de favorecer sistemas que produzan menos desa biomasa ou valorizar esa biomasa para obter outras cousas, como, por exemplo, o metano. Non sei se máis ou menos quedou claro. Sí, o sea, o básico... hai moitísimas... Cando empezou o saneamento, porque isto do saneamento é relativamente recente, isto de que haxa depuradoras e tal, tampouco ten tantísimo tempo, isto de que as augas residuais se filtraran e fora auga solo o mar ou tal... Ten razón, pero fíjate, curiosísimo, o sistema que normalmente utilizamos de tratamento biolóxico nas depuradoras de augas residuais ven do ano 1914, fai máis de 100 anos que xa había alguén que fixo unha patente dun sistema de lodos activos para depurar augas residuais. Ander e Locker eran os nomes das persoas no Reino Unido. Fixádevos, e aínda así, agora mesmo estamos traballando con ese sistema moitísimo, e aínda así hai plantas depuradoras que non existen, que deberían existir e non existen. Entón, anda hai moito camiño por recorrer. Porque un pouco a especialidade, polo que ti dixeche, no teu caso, é ese tratamento desas augas contaminantes. Contame un pouco, entón, que se fai con esas fecais que veñen dos fogares, como conseguimos, xa non só filtralas e que por un lado saia auga, sino que o que queda, darlle
utilidade. Pois mira, eso agora está a pasar esta transformación do concepto inicial. Inicialmente a depuradora era deseñada para resolver un problema. Nos tiñamos un residuo, a auga residual, e tiñamos que desfacernos del. Entón, que facíamos? Pois deseñar unha planta depuradora coas súas etapas ata chegar ao final e ter un auga que podemos devolver ao medio natural nas condicións que di a lei. Sí, que di a lei. Entón, agora estamos empezando a pensar que a planta depuradora e o residuo teñen que cambiar, teñen que convertirse en algo valioso. Temos que ser capaces de sacar algo. Por exemplo, da auga residual, que podemos sacar? Pois o máis importante, a auga. Podemos facer que esa auga que producimos sea reempregable, reutilizable, pois onde sexa, nos regadíos ou nas rúas para limpar ou onde sexa. Vale? Ese sería o primeiro valor engadido que nos podemos sacar da auga. Podemos sacar fertilizantes. Nós sabemos que os contaminantes, moitos deles, conteñen nitróxeno e fósforo. Nitróxeno e fósforo é o que empregamos como fertilizante na terra. Podemos sacar enerxía, metano. Podemos sacar produtos, biopolímeros. Entón, estamos transformando a depuración como resolución dun problema en un sistema que produce cousas, nunha biorefinería. Iso é o que vai pasar no futuro. Por lo menos é aí a onde temos que chegar. Todo isto tamén un pouco para reducir con iniciativas como esta o problema das emisións contaminantes, os combustibles fósiles, se somos capaces, non, de obter enerxía de residuos, mellor para nós, para Galicia e sobre todo para España, que non temos petróleo, é así. O sea, isto tamén hai unha vertente económica, non? Quero dicir, invertir neste tipo de cousas non só é que sexa bo para o medio ambiente, sino que económicamente moi rendible. Ademais, pensade que estamos convertindo ou producindo, enerxía a partir dun residuo renovable, de unha fonte renovable, como pode ser enerxía eólica ou enerxía mariña. É unha fonte de enerxía renovable. Os residuos son materiais renovables, sempre estamos producindo, nunca acabamos de producilos, co cal estamos cambiando a produción da enerxía dende o petróleo a fontes renovables, e desfacéndonos dun problema, que esa é outra, e desfacéndonos da posibilidade de xerar un problema ambiental porque eses residuos, eses refugallos non sexan xestionados adecuadamente. O sea, estamos tendo un montón de beneficios. Esa é a parte bonita. Agora empeza a parte que implica desenvolver as tecnoloxías que se precisan para facer iso, instalalas, que funcionen, que todas elas podan recibir os refugallos aceitadamente, ese tipo de cosas. Fai falla unha transformación. Pero esa transformación ten que chegar, eu penso. Ademais disto das augas residuais e de como as tratades, tamén me gustaría falar con estes alumnos que temos hoxe aquí, deste ciclo superior, dun problema ambiental que temos que son os plásticos. Ou seja, todo o que temos ao noso redor, vas ao supermercado, está envolto en plástico, colles o teu móvil é plástico, o plástico está en todas partes, todos vimos noticias cando poñemos o informativo dunha illa no Pacífico que está toda feita de botellas de auga. E creo que no Cretus tamén o que facedes é buscar alternativas que non teñan un orixe nun combustible fósil e que técnicamente sexan igual de empregables que o plástico que tan difícil é de procesar, que de feito xa se fala dos plásticos dun só uso, que os usamos e despois son imposibles de procesar. É a maioría. Que proxecto tedes, que creo que se chama Pretenac, é o nome técnico, sí, e como se obteñen eses bioplásticos que son a alternativa, ou serían unha alternativa ao plástico? Pois veréis. Nos o que facemos é empregar un cultivo microbiano mixto. Cando digo esa palabra soa rara, pero a realidade é que é un conxunto de bacterias. As bacterias sabemos o que son. Son bacterias, ademais, que son naturais, existen na natureza. Pero xa vos dixen ao principio que nos o que facemos é, cos nosos coñecementos en enseñaría, poñemos as condicións adecuadas para que esas bacterias fagan o que nos queremos. E que fan? Pois como nos damos de comer moita materia orgánica, moita comida, elas non son capaces de transformar esa comida a CO2 e auga. Entón o que fan é acumularna. Como eu cando como demais. É así, formo grasiña e o que hai. Pois elas tamén. Forman eses globiños dentro das células que son os biopolímeros. Son, palabra técnica un pouco complicada, polihidroxialcanoatos. Entón, eses globiños, que son os biopolímeros, que teñen propiedades moi similares aos plásticos convencionais, son os que nos podemos empregar para facer materiais plásticos.
calquera cousa, isto non é material plástico, pero calquera cousa que queramos que sexa plástica. Son materiais naturais, están producidos a partir de un residuo, que é unha fonte renovable, están producidos a partir de un proceso biolóxico, polo tanto son o que chaman hoxe biobasados ou de base biolóxica, e son biodegradables, que é unha das cousas que é a pega fundamental que teñen os plásticos convencionais, que non son degradables, biodegradables, que están aí por moitísimos anos en descompoñerse totalmente. Entón, esta maxia, perdón, é que eu non son alumno de ciclo superior, de ambientais, nin sei tanto como este rapaz. Esta maxia, para que eu me entere, o sea, hai un residuo que lle dades de comer a unhas bacterias, e esas bacterias, cando dixiren eso, convirten eso nun polímero que podedes transformar nalgo parecido ao plástico, que é o bioplástico. Exacto, exacto. É como se quitáramos a nosa grasa do corpo e poidésemos manexeala para producir algo que sexa plástico. O certo é que ese material normalmente mestúrase con outra cousa. Non é o único material que forma parte do produto final. Normalmente ten unha mestura para favorecer as súas propiedades, pero tamén ocorre con outros materiais de outros oríxenes que tamén se mesturan para obter o material final. O que pasa que a mestura ten que facerse con algo que sexa tamén biodegradable. Entón xa resolto todo, biodegradable todo. Vale, guai, moi bonito. O sea, guai, é máis A ecolóxico. idea é boa. A idea é boa. Eso é. A idea é boa, a idea está moi ben. Entón, por que non hai máis bioplástico? Quero dicir... É verdade, é certo. Porque si usamos tanto plástico e temos unha alternativa máis ecolóxica, que pasa? Que é caro de fabricar, aínda non está moi instaurado. O gran reto é eso, abaratar o proceso para que o noso móvil, as nosas cousas sexan de bioplástico, non de plástico. Sí, a verdade é que non hai porque aínda está en fase de desenvolvemento. As tecnoloxías precisan dunha posta a punto. Por exemplo, o plástico producido a partir do petróleo leva moitos anos producíndose, hai moito diñeiro investido e xa está moi claro como funciona, porque non sabemos todo o que se pode facer do petróleo xa se fai, porque aí hai moito diñeriño, hai moita xente traballando nelo e hai moito beneficio. No caso dos biopolímeros estamos traballando con refugallos. Eso xa é algo que non gosta moito. Temos que desenvolver un proceso biolóxico que implica pois un pouco de coñecemento extra que aínda non se ten para que todo eso estea perfectamente establecido. Sin embargo, xa hai empresas que están a desenvolver ou a producir biopolímeros por esa vía. O que pasa que non son moitas. Aínda falta moitísimo, ou seja, a capacidade de produción é moi pequena aínda. Aún falta crecer. Falta que as empresas se fagan máis grandes e todo iso. E a pena é que moitas delas tampouco están en Europa sequera, están en China, en outros sitios máis alonxados. Entón, por iso, a Unión Europea está estimulando moitísimo que nos traballemos en desenvolver tecnoloxía para producir os PHAs, os polihidroxialcanoatos, en Europa, se é posible. Como sabemos, é moi importante tamén independizarnos no que se refire á obtención de certos materiais de outros países que poden, nalgúns momentos, non estar tan contentos con nós ou nós con eles como deberíamos. Entón, iso é o que pasa, falta capacidade de produción, a verdade é esa. Pero hai moita produción, tamén é certo que nós o producimos empregando, que vos dixen, un cultivo mixto natural en calquera parte do mundo. Pero moitas desas producións levanse a cabo con cultivos puros, é dicir, cun tipo de bacterias únicamente, que ademais, en moitos casos, foron modificadas xenéticamente. O que nós non facemos nada diso. Nós traballamos co que hai, e facemos que creza o que é capaz de sobrevivir no noso medio. Iso eu penso que é a ventaxa competitiva que temos cos outros procesos que empregan cultivos puros, pois que implican un traballo moito máis complicado. Non sei se quedou máis ou menos claro. Se non, preguntarán ao final. Claro, sí. E en todo caso, un dos logros, porque hai que dicilo, entendo que todos os investigadores o que queredes é que as vosas investigacións acaben chegando á sociedade, non? A vosa máxima pretensión, estar no laboratorio está moi ben, pero despois a ir á rúa e ver que eso está, debe de molar bastante, supoño, porque eu son xornalista e o meu, en fin, está nos luz deso, pero que lles digas a estes rapaces que conseguiste sacar do laboratorio e hai unha empresa en Mos, creo que é, que creo que vos dá como uns aceites vexetais e vos precisamente conseguides o bioplástico, o sea, xa o estades facendo. Sí, pois a verdade é que isto é debido a que tivemos a gran sorte de conseguir financiación da Xunta de Galicia, que ten un programa que é super interesante, que é o programa Ignicia, que é un programa que financia
investigacións deste estilo, que están moi cerca de ser implementadas a escala industrial, pero que lles falta unha axudiña final. Entón, nós agora estamos traballando nun proxecto que se chama Como a Tecnoloxía, Pretenac, que ten esa finalidade, encontrar a maneira, o xeito de conseguir que a nosa patente, nós temos unha patente, eso tamén se fai na universidade, temos unha patente do noso proceso, queremos que alguén, unha ou varias empresas, compren a nosa patente e implementen a nosa tecnoloxía. Pois eso é posible gracias a esta financiación que temos da Xunta de Galicia. É un proxecto que é moi demandante, quero dicir, é totalmente diferente ao que normalmente facemos, porque nos traballamos no laboratorio, en pequeniño, e agora estamos saindo pois, ao mundo real, xa temos saído outras veces, pero neste caso é como máis real, porque ten que chegar ao final con unha aplicación real. Temos a sorte tamén que a empresa de Mos, que é PMA Nutrigras, que é unha empresa que recolecta aceites de cociña usados, por exemplo, no edificio no que eu traballo, recolectan o aceite da cafetería. Non sei se en Ferrol recolectan tamén, pero recolectan en toda Galicia, eles recolectan ese aceite residual, procesanno un pouquiño e véndenno a empresas que fabrican biodiesel. E ese que teñen preparado aí unha parte, dánnola a nós para traballar nunha planta piloto, que é unha unidade máis grande de 600 litros, onde nós xa podemos producir, xa temos feito algúns experimentos para producir estes biopolímeros cos cultivos mixtos que vos digo. Super interesante. Bueno, pois ben pola Xencia Galega de Innovación da Xunta, que puxo os cartos, que sempre son importantes, ben por PMA Nutrigras en Mos por sumarse a esta iniciativa, e ben entendo, e xa remato e deixolle aos expertos, porque estudando un ciclo superior, eu aquí pinto pouco, e ben polos consumidores que temos que deixar de ter prexuizos cara a este tipo de bioplásticos, non? Quero dicir, que sean biodegradables, que non significa que vayan a durar menos, nin que as súas prestacións vayan a ser menores para envasar, sobre todo, e para o que se usa, non? E canto tempo dura un envase? Canto tempo empregamos un envase en realidade? O tempo que chega dende o comercio, dende o supermercado, ata a casa, ou ata que acabas o produto, pero ás veces nin eso. O filete, sácalo, ou a verdura, sácala e xa vai á basura, ou seja, que é un tempo moi cortiño, de todos os xeitos. Cando o material final estea disponible, vai cumplir coas condicións que ten que cumplir, de durabilidade, de resistencia, todas as propiedades, non pode ser de outra maneira. Non se podería vender se non ten as propiedades axeitadas, eso di a normativa. Pois Anuska Mosquera, eu xa che fixen moitas preguntas, xa que temos aquí a estes alumnos do ciclo superior de Química e Saúde Ambiental do IES Concepción Arenal de Ferrol, voulles a pedir que si queren preguntarlle algo, que lle preguntedes. Non lle fagades as dúas preguntas que fai Broncano na... Non sei, non vexo o programa. Hola, como te chamas? Hola, eu me chamo David. Moi ben, David. E, nada, a miña pregunta é que é o máis complicado de globalizar esta técnica a nivel económico, pois o que sei, levala a un entorno máis grande, máis ben a perda de diñeiro por parte das empresas ou o proceso de tecnoloxía, novas tecnoloxías sobre os materiais biodegradables. Pois diches no clavo, as dúas cousas son importantes. As empresas nunca queren perder diñeiro, naturalmente, entón eles van a investir sempre cando vexan que teñen un beneficio potencial no corto prazo. Entón, eles agora o que nos están pedindo é que nos probemos coa nosa tecnoloxía, que somos capaces de facer o biopolímero, que está ben feito, que se pode facer durante moito tempo, que é estable, e ademais nos están pedindo que fagamos os cálculos precisos, que esos os podemos facer como enxeñeiros químicos, que fagamos os cálculos precisos para saber se é rentable ou non, se é rendible ou non. Eso é moi importante, as dúas cousas son moi importantes, garantizar que o proceso é estable e garantizar que é económicamente viable. Sí, moitas gracias pola pregunta, moi boa. Algúnha man levantada máis por aí? Como te chamas? Hola. Aitana. Moi ben, Aitana, pois aquí tes a Anuska, pregúntale o que quieres. O sea, tú que estás como metida en el mundo ese, ¿ves que, o sea, cuál para ti es como la energía que se va a usar en el futuro? Claro, es que tú ves que se está como dando pasos para adelante en el uso de energías limpias y cosas así,
Bueno, esa pregunta está moi ben, Está, porque todos está. temos coche Sí, e estamos sí. dicindo, a ver, vai ser de Puf. hidrógeno, eléctrico, biodiesel, moi ben tirada a pregunta. Sí, moi ben tirada a pregunta, pero non teño resposta, entre outras cousas, porque eu non traballo no ámbito da enerxía, entón non sei exactamente como vai ser, pero o que nos querríamos é que aumentase a produción de enerxía limpa, a partir de enerxías renovables. Que temos sorte que en España se fai moito? Pois sí, España é un dos países punteiros na produción de enerxías renovables, entón estamos ben, pero temos que estar mellor, eso é verdade. Pero eu non che podo decir, moito menos cos cambios que está vendo agora tan complicados, non teño capacidade de análise nin información suficiente para poder dar unha resposta. Se me preguntas coche eléctrico ou non, tampouco sabería decirte. Pero estános costando moito en xeral prescindir do Sí, petróleo, non? Sí, sí. A ver, son empresas moi fortes tamén. A produción de petróleo vende empresas moi fortes que levan facendo isto moito tempo, pero elas mesmas están decatándose de que teñen que empezar a pensar noutras fontes de enerxía. E moitas delas apostan por investigacións que levan ao emprego de outras fontes de enerxía. Podería ser perfectamente a produción de biopolímeros. Elas mesmas están pensando que teñen que cambiar e adaptarse, pero é difícil deixar o petróleo. Que ves que está vendo un avance, ¿no? Sí, sí, está avanzándose, pero eu non sei cando vai chegar, porque a fai tempo decíannos que o petróleo vai se acabar, non sei cando, e nunca se acaba. Por qué? Porque sempre hai unha maneira, outra vez, unha maneira de extraelo. A tecnoloxía mellora, podemos gastar un pouquiño máis porque os beneficios son tan grandes que merece a pena gastar un pouquiño máis na extracción, entón é difícil. Non teño tanta información como para poder dar unha resposta realmente boa a esa pregunta. Pero que estamos avanzando e que a idea é así, sí. E que debería ser, tamén. A ver, que queres repreguntar aquí? Perdón, eu creo que o que pasa é que sempre nos centramos moito no medio ambiente, rollo, hai que mellorar o medio ambiente, pero tamén hai que empatizar coas petroleiras. Din por aí, no, es que se forran con nuestro dinero, sí, pero tamén hai moitas persoas que viven dilo, o sea, diso. E tamén hai que empatizar con esa xente. Totalmente. Lóxicamente, como si, pois, eu que sei, pechasen as escolas pois porque queiman moito combustible pois as estufas. Quero dicir, habería moita xente que perdería o seu traballo e tal. Ao final tamén hai que pensar nesas persoas e non só no medio ambiente e no ben común, non, sino tamén pois empatizar con esa xente. Eu creo que ese é o problema, que non nos damos posto moi de acordo, a verdade. No, A ver, é un rollo polémico, pero é certo, o sea, sí. hai incluso mandatarios mundiais, o sea, Sí. esas palabras que acaba de decir él, pues Donald Sí. Trump tamén se alinea un pouco así, bueno, hai unhas industrias, hai unha economía e un pero, tal... pero un momento, eu non digo que teñan que non teñen que pechar, o que digo que teñen que pouquiño a pouco ir transformándose cara a outros modelos de negocio. Probablemente o combustible fósil teña que existir sempre, seguro, porque haberá cousas que non podamos facer de outra maneira, pero poden ir modificándose. Eu non digo que a xente teña que perder o traballo, digo que ten que ir cambiando, elas mismas saben que van a ir cambiando, segurísimo. Vai ser un proceso de Sí, sí. seducción dos investigadores, Sí. de irles dicindo a E das estas empresas, oye, necesidades, sí. que isto que estades facendo está moi ben, pero que hai unha maneira que xa é igual de rendible e económica co que estades facendo. Hombre, o petróleo non hai tantísimo tempo que se emprega, co cal non sabemos o que vai pasar dentro de 100 anos, o non No, sei, e que se vai, polo tanto, nin idea. e que o zumo de fósil de dinosaurio Claro, pode sí, esgotarse, sí, por eso pode, está pode. ben ir buscando alternativas, xa non é só ecología. Pero por todo, non? Eu penso que todo o modo en que nos vivimos, en que a humanidade vive, mudou moitísimo no tempo, co cal eu non sei o que vai pasar no futuro. Agora, non sei, escoitaba cousas na radio, pois que estaban desenvolvendo un móvil que xa non era físico, que non sei que, eu que sei o que vai pasar, non o sei. Vos saberédelo, e vos seredes o que o creedes, non eu. Eu xa estou aí nas últimas fases. Gracias, Donald Trump, pola tua pregunta. Está ben, non pasa nada. Pero nada é blanco ou preto. As cousas son intermedias. Como te chamas? Carolina. Menos mal, Hola. pensei que era Donald Trump tamén. Hola, Carolina, falla pregunta que queiras darnos. Mira, ya que estamos hablando un poco de los nuevos mandatarios mundiales que tenemos, como... Ahora lieina, Sí, ¿Cómo? que vou No, decir. pero como ya el anteriormente nombrado Donald Trump, Sí. ¿consideras que estamos la población a pie de calle, tanto nosotros como personas normales concienciadas, para dar el paso hacia el cambio? ¿O todavía nos falta algo? ¿O seguimos con la mentalidad del presidente de los Estados Unidos? Pero Claro, eso non o podo contestar eu. Ti estás mentalizada xa? Que dis? Claro. Eu non o podo contestar, eu estou mentalizada. Non Claro, sei, que está dicindo non un pouco, estudo. e que tamén está ben traído pola pregunta Sí. anterior,
é que aquí a conquista é acabar seducindo a industria e os consumidores, Claro. ¿no? Quero dicir, está moi ben, e hai avances, e vos estades conseguindo eses bioplásticos, e estades conseguindo extraer, valorizando eses residuos nas estacións depuradoras, pero é certo que di ela que, home, para un consumidor o mellor sigue sendo máis cómodo e para unha industria sigue sendo máis cómodo optar pola outra vía, non? Non, Entón, pero o reto é seducir aí un Claro, pouco e intentar cambiar. Pero tamén hai pequenas cousas que nós poderíamos facer se quixéramos. Por exemplo, cada vez que eu compro unha cousa pequeniña e trae unha embalaxe grandísima, eu penso, non debería comprarlo. Debería decirlle ao produtor, eu non vou comprar este produto porque tes aquí unha caixa excesivamente grande para el que eu non preciso. Entón, eso é unha cousa que nós como usuarios e como consumidores poderíamos facer. Facémolo? Eu non o sei, porque eu non fago estudos sociais, entón non o sei. Pero iso é algo que podemos pensar. Por exemplo, xa o vin no ano 93, eu estive nunha estancia, que tamén facemos os profesores e os investigadores na universidade, facemos estancias no estranxeiro, moi recomendable. Estiven en Alemania, ali xa era así. Eu chegaba ao supermercado e vía xente que compraba calquera cousa e decía, tas, me levo a cousa e o paquete lle queda á empresa. Por qué? Porque polo residuo que xestionaban tiñan que pagar. Entón, esas pequenas cousas podemos facelas? Sí. Queremos facelas? Non sei. Pero debemos facelas. Poderíamos facelas, debemos, sí, eu penso que podería ser unha maneira de decir que o embalaxe non é necesario, porque en verdade hai cousas que non o precisan. Comprar un pendrive así, encontrarme unha caixa así, pois igual non é preciso. Hai cousas que o precisan, entón, hai cousas que non se pode deixar de ter embalaxe. Os alimentos precisan unha conservación, hai cousas que non, pero outras cousiñas pequenas que tampouco creo que afectaran á empresa en realidade, porque se non o ten que pôr, non o ten que comprar, non ten que pagar por el, entón, son pequenos actos. Nada pode cambiar do día a mañá ou da mañá ao día, é imposible, pero pouquiñas cousas sí que se poden ir facendo. Concienciados, eu intento concienciar a xente, co que eu conto, pero non sei se o consigo. Eu non teño esa resposta. No, pero esos pequenos xestos, por exemplo, pues, o que dicías, ti que xa estades aproveitando os aceites que se xeran da cociña nas casas, e que a xente o saiba, que saiba que se poden facer outras cousas. Que hai contenedores xa en moitas vilas e en moitas cidades. E que, de feito, dende o ano pasado é obligatorio que cada concello teña un sistema de recollida selectiva de aceites de cociña usado. Por qué? Porque antes, onde botábamos os residuos de cociña usados antes? Onde os botábamos? Bueno, na orixe dos tempos iban pola villa. Pero agora, recentemente, dende hai uns anos, o sea, antes de que houvese a recollida selectiva, onde iban? Al fregadero. No fregadero é mortal, chega a depuradora e é dañinísimo. Porque, pois pensade, o aceite que lle pasa na casa, cando enfría, o aceite que empregamos forma unha cousa sólida, pois imaginade eso nun conduto, nunha tubería ou nunha bomba que intenta impulsar a auga e se formou ese pegote. Horrible. Chegaba despois aos nosos procesos biolóxicos e os pobriños non eran capaces de facer, non eran capaces de tratalo. Outro problema na depuradora, entón decidiuse separalos. Esa é a razón, se recollen selectivamente e ademais agora xa se recollen selectivamente porque se lles ve unha utilidade. Eso é algo que as empresas van vendo. Por exemplo, Repsol recolle aceite de cociña usado para o seu biocombustible. Xa, por iso vos digo, as empresas petrolíferas tamén están empezando a pensar en facer outras cousas, pero é normal, fan ben. E antes a electricidade usábase queimando carbón tamén, e agora madre mía, xa hai moitas vías solares, eólicas e renovables. Non, porque quemar carbón produce material particulado, ese material que está no aire, entra nos pulmóns das persoas e ser sensible, tes un problema de saúde. A xente que é sana, pois pode resistir máis, pero o resto, os meniños e a xente maior, pois moita morre por causa diso. Fixadevos nos chinos que levan mascarilla nesas grandes vilas onde hai que casi non se ve a xente, eso non é néboa, é partículas. Polas preguntas que fan está claro que estudian saúde ambiental. Moi ben, O sea, por aí, a verdade é que non IES Concepción Arenal están facendo ben as cousas. Unha cousa que tamén quería decirvos, a contaminación das augas non afecta só as augas, afecta aos chans e afecta a atmósfera. Nos podemos cambiar a contaminación dun medio a outro moi facilmente. Outra pregunta por aquí, como te chamas? Bueno, eu son Álvaro. Hola. A miña pregunta é, poderíamos dicir que todo este desenvolvemento cara un futuro máis, entre comillas, verde, está sendo ralentizado por medo das grandes empresas ao cambio? Ralentizado.
A verdade é que o ralentiza é a falta de financiación normalmente, non? É difícil acceder á financiación para conseguir ter suficientes cartos para facer a investigación. E despois, é verdade que é difícil o que lle chaman entre o noso traballo no laboratorio e que a empresa faga uso dese desenvolvemento, hai o que chaman o Valle da Morte. Hai unha cousa así que moi ben aquí, na universidade, todo perfecto, moi ben cando chega a industria e está verdadeiramente aceitado, pero no medio alguén ten que poñer algo de diñeiro para que aí podamos facer investigación intermedia que permita chegar ao final. Eu diría que iso, que falta ás veces algo de financiación. Quen teria que dala? A empresa, a administración? Pois un pouquiño todos, probablemente, porque se despois a empresa vai se beneficiar do desenvolvemento, pois podería tamén dar un pouquiño de cargos, que de feito os dan. Cando eles están interesados en desenvolver algo ou en resolver un problema, eles mismos veñen á universidade, fan proxectos con nós e páganos e xa está. Pero non diría que medo ao cambio. Eu, de feito, penso que as grandes empresas tamén están cambiando moito. Penso que están realmente cambiando porque precisan moitas veces novos nichos de mercado, non seguir facendo sempre o mesmo. E, ademais, penso que a competitividade é moi alta hoxe en día. É outra cousa que esqueci. Agora hai novas normativas, está este concepto que na Unión Europea é superimportante, que é o da circularidade. A Unión Europea está promovendo que calquera residuo que a industria produce se convirta en materia prima, é dicir, que o volvan a reintroducir no seu proceso productivo. E entre eles está a auga. Vale, a auga, todas as industrias, non hai proceso productivo, creo eu, no que non se empregue auga. Eu sempre o digo, sempre penso e digo, non, é que non encontro ningún, nin siquiera a acumulación, por exemplo, da información na nube. Acumular información na nube implica que temos que ter ordenadores, pois igual, máis grandes que ou centros de almacenamento de datos moi grandes, pero que se quentan, e para refrialos hai que poñer auga. Entón, e a auga que sae do arrefriamento é auga máis quente, polo tanto, verter ao medio ambiente é auga contaminada por temperatura. Os peixes non viven a calquera temperatura, viven en un rango de temperaturas. Eu non podo botar auga a un medio a 60 grados. Entón, é outro problema. Non a usan porque non a consumen, pero a empregan e cambian unha das súas propiedades. O mundo da auga é... de feito xa se fala, que no futuro vai haber moitos problemas de escasez de agua nalgúnas zonas que van a ser realmente importantes e van a xerar problemas políticos e sociais e económicos, porque se non temos auga non podemos facer moitas cousas. Enróllame moito. No, pero ahora deixácheme preocupado. Pois a ver, faime a pregunta seguinte. Todo ten solución, Vale. Yo tengo una pregunta relacionada con la patente y sobre la Unión Europea, si habría alguna posibilidad de negociación de utilizar tu patente en un proyecto presentado a la Unión Europea. A ver, os proxectos da Unión Europea normalmente financian precisamente o contrario, facer investigación para ter a patente. Podería haber, hai un tipo de proxecto, podería ser, dentro do programa LIFE, hai un proxecto que dá diñeiro destinado especificamente para eso, para explorar procesos que están tamén nun grado de desenvolvemento, pois nese Val da Morte, aí, máis ou menos, para ver se algunha empresa está interesada. Posiblemente aí podería unha patente como a nosa entrar no proxecto e buscar unha empresa que estivese interesada. Non sei moi ben como sería aí, pero así, destinadas directamente a transferir a patente como tal, pois a verdade é que non me soa, porque normalmente ao revés. Nos estudamos e decimos, con isto que fixemos, mira que interesante, pois creo que podemos patentalo, porque é algo novo e que pode alguén estar interesado nel. Entón patentámolo, normalmente ao revés, pero bueno. Pero nos temos relación con empresas, nos temos feito patentes incluso directamente cunha empresa. De dicir, estamos desenvolvendo algo, traballamos xuntos e temos unha patente compartida entre a empresa e nós. Eso témolo feito xa. Sí, eso sí. Surdiu de moitos proxectos, pero surdiu máis, outra vez, colaboración entre persoas. Persoas que estudaron con nós, foron a traballar a empresa, entón eso fai moi fácil, se transfiren persoas e a vez se transfire tecnoloxía. Eso é moi, moi, moi interesante. As persoas somos o que importamos, en realidad.
Bueno, pois temos que ir poñendo o punto final aquí no IES Concepción Arenal de Ferrol. Agradezo moitísimo a estes alumnos do ciclo superior de Química e Saúde Ambiental que asistiran a esta charla. Está claro e foi moi interesante o debate, pois que temos un problema, porque colles os datos da OCDE e dinche que producimos 350 millóns de toneladas ao ano de plásticos, e entón está moi ben que haxa figuras investigadoras en Galicia, no Cretus, investigadoras como a Nusca, que estean preocupadas de ir buscando alternativas para que o futuro sexa máis sostible, sexa mellor, e que, como saiu aquí no debate, acabemos conquistando un pouco as empresas, que todo isto se industrialice, e que o noso futuro sexa un pouco mellor, porque o máis importante son as persoas, dixéchelo tú, e trátase de que respiremos aire limpo e que bebamos auga nas mellores condicións. Damos un aplauso a Nusca, por favor. E recordamos a todos os que siguen de 0 a 100 este programa que na Voz facemos coa Consellería de Educación, que imos a seguir percorrendo Galicia, máis centros educativos e máis invitados e invitadas para continuar despertando vocacións en máis centros. Moitísimas gracias por estar aquí.